Filippo que nos consiga la entrevista con Ranieri. Ranieri mola mucho, ¿eh? ¿Qué tal es Ranieri, Phil? ¿Qué tal es? Súper persona, muy amable. Sí, muy amable. Sí. ¿Cómo se esté tapando bocas? Bruno en dice que italiano? no. Bruno está Es amable con los italianos, Phil, ¿no? Bueno, este año, además, esta semana cumplió 70 años. 70 tacos, sí. Le festejamos en la Gazzetta. Tengo buenas referencias de Ranieri, lo digo. Aquí comeza Obreo en Radio Lugo. Cas voces de referencia. Co análise de colaboradores expertos. Dende a web a app da ser ou na onda media. Chega a única retransmisión con ADN breoganista. Benvidos a Territorio Celeste. Moi boas tardes, benvidos unha xornada máis a Obreo Naser, o Breogán que visita hoxe, o Río Breogán que visita hoxe a cancha do Casademón Zaragoza, o pabellón Príncipe Felipe, unha desas instalacións históricas onde, por certo, o Breogán xa conseguiu un dos seus hitos como foi o título da Copa Príncipe naquel momento. Agora Copa Princesa derrotando na final o que era o Lucentum Alicante e en semifinales o propio equipo local ao Zaragoza. Hoxe, afortunadamente, é unha historia distinta. Digo afortunadamente porque ambos os dous equipos, Casademón Zaragoza e Río Breogán, afrontan este partido dende o máis alto da competición, dende a Liga Endesa, dende ACB. Un partido esperado xa en Zaragoza con certa inquietude, con certa angustia, porque o Casademón perdeu os 4 últimos partidos na Liga Endesa. Gañou o pasado mércores en Israel na FIBA Europe Cup, pero chegou a acumular entre a competición doméstica e a competición europea 5 derrotas. Entenden que hoxe é un partido para retomar as sensacións na categoría para non complicarse en demasía na clasificación. Obviamente o Breogán pois aspira a todo o contrario, a manter a boa liña que amosou dende o principio de tempada, mantener ese xogo dinámico, alegre, intenso, que tanto está a gustar no baloncesto español e que convirtió de algún xeito o Breogán no equipo de moda. Por lo tanto, bueno, pues temos todo preparado para vivir un partido que se prevé tremendamente atractivo, intenso, interesante. Por certo, no Casademón Zaragoza acaba de producirse a confirmación da ausencia por lesión do seu pívot Jamel McLean. O xogador estadounidense resultou lesionado pouco antes do descanso do partido que xogaron o mércores pasado en Israel, unha escordadura de nocello, era dúbida, pero foi descartado fai uns minutos. Facía o oficial a baixa deste xogador, un dos pivos, un dos xogadores referencia do equipo de Jaume Pons Arnau no xogo interior. Pois, como sempre, aquí estamos Lolo Bello, está Alex Gato, hoxe temos o reforzo tamén de Javier e Edgar Paz. Moi boas tardes. Boas tardes, Paco. Javier cambiarche de nombre é Jorge. Vale, pois Jorge. Edgar, ti eres Edgar. Sí, sigo sendo Edgar. Vale, pois boas tardes. Como digo, partido esperado, pois xa Zaragoza, ainda que estamos nos albores da competición, xa en algunhas plazas, léase Sevilla, léase Zaragoza, ven pola trayectoria, ven polo que se esperaba dos seus equipos, que o mellor non está vendo xa con certos nervos, non? É o caso hoxe do Zaragoza despois de 4 derrotas consecutivas, unha situación que pode ser positiva de cara aos intereses do Río Breogán. Sí, sen dúbida, aparte que a baixa de McLean pois van a ter unha rotación menos importante, terá que ser Ramón Vila o que xogue esa situación de 5 dende o banquiño, porque Gilliason supoño que será o pivo titular. Veremos despois dun esforzo, aínda que é certo que Paco Olmos na previa restoulle certa importancia o feito dunha prórroga, dunha viaxe, que
Lugo Zaragoza tamén o tiñan que facer en autobús os xogadores do Río Breogán, pero creo que bueno, ao final é un segundo partido entre semana nun plantel que está tendo moitos problemas de lesións, que está costando ter moitísimos automatismos e ser constante durante a temporada. De feito, é a quinta peor defensa da competición, tamén é o quinto peor ataque da competición, só está anotando 108 puntos por 100 posesións. Bueno, semella que ainda lle queda moito a llame por Sanrao para poder ensamblar ben todo o conxunto, sobre todo ademais porque ten lesións en homes que eu creo que para eles serán referentes, Santi Justa, Omar Cook. Bueno, eu creo que eso estalles a custar bastante, ainda que este home que vemos nas imaxes de Movistar Plus no quecemento, Adam Basinski, pois está sendo dos mellores, cun 45 casi % en triplas, casi en 10 puntos de media, que está cun contrato temporal, pero bueno, como equipo sí que ya está a custar moitísimo, e creo que pode ser unha boa oportunidade para un Río Breogán que ademais fora da casa pois está rendindo, está competindo, foi quen de gañar en Burgos, no Palau de unha boa imaxe, porque non unha pista que ademais, como ben lembrabas, ten bons recordos na historia recente do club. Bueno, pues está casi todo preparado no pabellón Príncipe Felipe. Nos tamén dispostos a empezar o encontro, pero antes, obviamente, temos que lembrarlles que gracias á colaboración da Vicepresidencia Segunda da Deputación Provincial estamos con todos vostedes, e tamén gracias a estes outros patrocinadores. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606 233 950, 606 233 950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceriasmontes.com. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales, con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49.
El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Xa empezou o partido, primeira posesión para o Río Breogán co seu 5 de Gala Lukovic, que recuperou a súa posición no quinteto despois de recuperarse da lesión. O primeiro lanzamento de Mahalbasi, que non entra tampouco o posterior de Dacen Muse despois de que Sergi Quintela recuperara un balón. Lanza o conxunto zaragozano, o lanzamento foi do Colle e o rebote de Gil Linansson. Primeiros puntos para o islandés nun quinteto no Zaragoza con Rodrigo San Miguel, Matt Mobley, Stan Okoye, Wanjik e Linansson, que foi o que inaugurou o marcador. O balón para Brogan, para Zanan Musa, Edgar. Sí, unha situación onde o islandés pois fixo valer os seus centímetros, intimidou tanto a penetración de Mahalbasi que intentaba gañarle por velocidade xogando de cara. Despois tamén dificultou, eu creo que fixo dubidar un chisquiño a Zanan Musa nese tiro na media distancia curta, e despois excelente correndo a pista para cargar rebote ofensivo como tráiler e machacar. E agora falta en ataque de Sergi Quintela, estaba agardando ben Rodrigo San Miguel fora da área de carga do semicírculo. De momento, pois, desacerto, unha perda nas dúas posesións que disputou Brogan no partido. 3 lanzamentos, 2 e un balón errado polo conxunto lucense. Afortunadamente ahora creo que foi Linansson o que non, Mangui, o que errou unha canasta que parecía feita. Musa que se vai hacia o de Zaragoza, outro tiro errado polo conxunto lucense. Atención, porque é a segunda falta de Sergi Quintela. Sí, está tentando correr un chisquiño Zaragoza, xa na tripla chegando en transición do Colle previamente, agora sacando esta falta. Un pouco forzada a penetración anterior de Musa, non estaba ben equilibrado, e creo que por aí pois ten que seleccionar un chisquiño mellor o bosnio estas primeiras posesións. Mobley, o autor do triple doble outro día en FIBA Europe Cup, unha cosa que no Zaragoza un logro, solo tiña Belosteni, que é unha das esperanzas do equipo de Jaume Ponsarnau. Sigue atacando o Breogán. Mahalbasi vai a errar, estamos no quinto ataque que erra o Breogán, e agora el Alejo, realmente espectacular para que o Colle anote a súa primeira canasta e marca o 4-0 no marcador. Sí, problemas no balance defensivo, unha tripla liberada, unha falta de Sergi Quintela, agora esta situación de superioridade numérica no Río Breogán. Casademón Zaragoza aproveitando as transicións rápidas, querendo intentar buscar anotar nesos 3, 4, 5 primeiros segundos de posesión. Tras outra boa defensa, pechándose ben sobre Mahalbasic, e agora Belhens, que non pode castigar a tripla dende a esquina, unha axuda un chisquiño longa con balón en poste baixo que non deu aproveitado. Creo que vai 0 de 5 en tiros de campo Río Breogán. Efectivamente, mentras o Zaragoza erra no lanzamento, concretamente o Colle, volve a xogar o Río Breogán, que non está tendo un bo inicio de partido. O balón para Traibel, o xogador estadounidense pídelle o balón. Lukovic prefere seguir el con o balón, vaise por su rapidez de Linansson, pero recibe o tapón. É que estivo excelente Linansson aguantando o mismatch, e agora outra transición, errou na bandexa, o máis sinxelo Matt Mobley, pero falaba de Linansson porque despois do bloqueo directo queda con ese mismatch, cambiando a asignación defensiva, e pese a rapidez e a verticalidade que buscaba Haynes a esquerdas, pois estivo moi rápido, reaccionou movendo os pés, despois co bot timing, outro tapón, xa leva 2. 4-0, primeira falta do Colle na transición do Río Breogán. O balón que é para Musa, lanza de 3 Musa, tampouco entra, non atopa o aro conxunto lucense. Creo que aí tiñan a triangulación con Mahalbasic, porque estaba defendendo agresivo Linansson o bloqueo directo e tardaba moito en recuperar, e podían buscar esa situación. E Zaragoza, pois que Casademón Zaragoza, que segue buscando situacións de transición nos primeiros 6-7 segundos de posesión. O certo que as 3 últimas erradas, e o partido pois perdeu un pouquiño de frescura ofensiva, que agora por fin racha Belhens con esa penetración, anotando os primeiros puntos para o Río Breogán. Por fin se ahora costoulle 7 ataques ao Breogán anotar a súa primeira canasta conseguida por Traibel. Linansson agora perfecto no poste baixo, avanzando hacia a canasta, conseguindo 2 novos puntos para o Zaragoza. Está sendo capital, leva 4 puntos, 2 tapós, un rebote ofensivo. Agora xogou excelente un contra un sobre o ombreiro dereito, sen axudas Breogán na defensa de poste baixo. E agora sí que houve axudas. Cada vez que recibe Mahalbasic, utilizou
Hamwick as mans, falta do pivot, do ala pivot belga, ex de Dijon, primeira temporada en ACB. É a primeira falta do xogador belga, primeiro troco tamén no conxunto local entra Dino Radonjic, en pista. Sí, o balón é para Sergi Quintela, Sergi que se vai hacia o aro do Zaragoza, saca finalmente para Belgeis, pide un bloqueo base, continúa Belgeis, Bel que quere romper, lanza de dous, Belgeis no entra, o rebote para Sergi Quintela. O balón... o segundo, Paco, de Sergi Quintela, rebotes longos, está moi activo toda a temporada e agora creo que 3 segundos na zona de Mahal Basic, outra perda máis de Río Brogan, que está a custar ofensivamente a topar vantaxes. É certo que a mellor das situacións tivo a Belgeis con esa tripla na esquina liberado, despois a penetración, pero non sei, non está co bo ritmo, poucos pases, está a custar en ataque. Dá a sensación de que o ritmo de momento é o que está impoñendo o conxunto local, que está xogando máis cómodo a pesar dos erros no lanzamento como este de Rodrigo San Miguel. O rebote que va a ser para Radonjic, falta de Belgeis para evitar o que podría ser unha canasta prácticamente segura do xogador de Montenegro. Sí, estivo moi ben o excanteirando en Madrid, que se ficharon o ano pasado por Casademón Zaragoza, ainda que estivo cedido en Guipúzcoa. Canto viu que desde ese lado feble podía quedar cun emparellamento favorable, non dubidou e cargou con moita determinación o rebote ofensivo con premio. Entra Kalinowski no Río Brogan, vaise Sergi Quintela con dúas faltas persoais. Tamén entrou Jordan Sacco, o que sustituindo a Mahal Basic. Sí, Ramón Vilá por Gignason en Zaragoza. Agora van a xogar cun interior máis pequeno, formado en Estados Unidos, acabaron entre das universidades, e despois tamén, o ano pasado, Paco, podémoslo ver fronte a Brogan porque xogou no Levitec Huesca, en LEP. Radonjic que anota o segundo dos seus lanzamentos, 7-2, 5 puntos de diferencia para o conxunto local, para o conxunto maño, mentras xoga Trey Belgeis para o Río Brogan. O base, defendido por Rodrigo San Miguel, recibe Kalinowski, balón chega a Jordan Sacco deixa a Kalinowski, quere armar o brazo, non pode, fa na hora de 2 puntos, non entra o lanzamento, o rebote para Lukovic, primeiros puntos para o serbio do Río Brogan. Sí, é moi importante esta situación porque a defensa de Casademón Zaragoza pois estivera ben negando situacións de salidas bloqueadas no inicio do sistema, e agora sí, Sacco mans rápidas atacando esa defensa de bloqueo directo, e falta de Mobley cando Sanam Musa dispoñía a anotar esa bandexa, traballando agora dentro da defensa Río Brogan para sacar tamén algunha transición que lle permita, irse atopando un poquinho máis cómodo no partido. Mérito para Sacco nesta acción defensiva. Para Sacco tamén a generosidade de Kalinowski nese pase a Musa, en la que non entrou pola falta personal a primeira de Matt Mobley, a primeira do estadounidense o Zaragoza, e Musa na liña de tiros libres anota o primeiro punto para o xogador bosnio do Río Brogan, que se achega no marcador. Segundo lanzamento para Musa, tamén anota os primeiros 2 puntos para Musa, e o Brogan a tan só un punto do seu rival, sí, 7-6. Mini parcial de 0-4, que agora mesmo ten Río Brogan aberto favorable. Agardemos que poda ampliar un chisquiño máis, pero Colle quería impedilo, pero unha tripla con moi pouco acerto. De feito que Casademón Zaragoza, Paco, apenas está con un 31% global de equipo no que vai da Liga. Eso está repercutindo bastante nas súas opcións ofensivas. E agora Lukovic outra vez, excelente, penetrando. Perfecta penetración de Lukovic. Boa xogada do Río Brogan, que por primeira vez no partido ponse por diante no marcador, e da que vai a durarlle pouco. Sí, porque a penetración de Stan Okoye demasiado sinxelo, superando moi fácil ese un contra un, axuda, dobra balón, e aí Ramón Vilá pois é capaz de anotar unha situación sinxela. A canasta de Vilá devolve a iniciativa ao conxunto local, e agora outra vez Lukovic. 6 seguidos, Paco, para él, liderando agora mesmo o ataque do Río Brogan, e o parcial 2-8. O Brogan por diante, 9-10, Rodrigo San Miguel, o máis famoso 0-0 da competición doméstica. O Colle quería progresar, vai a perder, boa defensa do Brogan.
Ora o que corre, aí vemos a Musa e a falta persoal moi clara de Rodrigo San Miguel. O Bosnio tendrá de novo 2 tiros libres correndo sobre o Brogan. Sí, a toma de decisións de Stan Okoye non está a ser especialmente boa, tanto gastando tiros como agora nesa penetración por liña de fondo. El salta sen ter claro se vai gastar o tiro, se vai pasar, claro, os pases en salto cando a situación non está clara ou pensada de antemán, pois soen traer perdas, e agora outra vez correndo tras esa situación Río Brogan e aproveitando, porque foron 2 puntos antes de Sanam Musa, agora ten opción nesta segunda quenda de anotar outros 2, e serían 4 puntos tras perda prácticamente minuto e medio. E mentras Lukovic o banquillo entrou Iván Cruz, Musa 4 tiros libres consecutivos anotados, sitúan o Brogan con 3 puntos de diferencia no marcador, 9-12. O parcial é 2-10. Balón para Sipahi, o base turco. Xa estuvera no Betis, pero non está a ter ni moitos minutos ni un bon rendimento no Zaragoza. En teoría chegou para sustituir a Omar Q, pero xa se especula en Zaragoza que a posibilidade de que o xogador seña cortado de xeito inmediato. Xogando Musa, 9-12, balón para o Breogán, trae Bel, vai a romper a defensa Bel, a penetración de Bel non entrou porque saliu ben aí a defensa do conxunto local. Ataque do Zaragoza, o Colle, este non as pensa, lanza, erra, o rebote para Saco, xogando Musa que aproveitar estes momentos de total desacerto local. Que creo que levan como 5 posesións seguidas sen sacar nada gas a de Ramón Vilá debaixo do aro, e o Colle que está en 0 de 3 dende a longa distancia, e agora tamén erra a súa triple Iván Cruz. Ventilada porque estaba completamente liberado o xogador do Río Brogan, pero non tuvo acerto. Un 49 para chegar ao descanso. Sipahi co balón, ahora Moble o que xoga a piques de perder aí, pero Colle recupera, deixa para Vilá, que tapón de Saco. O balón, o lanzamento triple que tampouco entra do Casademón, corre o Brogan, Musa a piques de perder, Musa rehácese o Bosnio, lanza, non entra, barreo na do aro o Colle. Sí, pero era unha boa situación, outra vez correndo. É que se lle foi o balón un pouco das mans e perdeu uns segundos para controlar Musa, que foi o que lle complicou a canasta. Xogando o conxunto local, lanzamento de 3 agora de Sipahi. E por fin, Casademón Zaragoza pode anotar despois dunha sequía bastante importante con ese parcial 2-10. Un partido, Paco, que está con as porcentaxes de tiro realmente baixas, donde alternan, bastantes erros. Agora Tralbel Haynes busca correr de novo Casademón Zaragoza, penetración de Mobley. De Mobley que deixa o balón para que Vilá sea, se non estou confundido, aproveitando para que Vilá anote, primeira canasta. Sí, 4 puntos para él. 14-12. Casademón Zaragoza, 1 de 6 dende a longa distancia. Esa primeira era de Sipahi, agora que bo pase de Kalinowski, que boa finta de Iván Cruz para deixar o balón a esquerdas sobre o aro. 14-14, Paco, última posesión do primeiro cuarto. A 13 segundos xustamente para chegar ao remate do primeiro cuarto, o balón para Mobley. Continúa o estadounidense do Zaragoza, a penetración non vai a entrar para o conxunto local, quedan 4 décimas, o balón se perdeu pola liña de fondo, volverá a xogar o conxunto local, repito, con 4 décimas para o remate do primeiro cuarto. Sí, tempo suficiente para incluso un tiro, non ten por que ser un palmeo, probablemente a reacción nas 4 décimas importante, e ollo porque entrou Basinski e poden buscar algunha situación de indirectos onde el poda ser unha das posibilidades. Debe de ser a principal, pois non, colgan o balón no aro do Brogan, non hai tempo para máis. Chegamos ao remate do primeiro cuarto con empate a 14, primeiros 10 minutos con moitos erros, Edgar, por parte de ambos os dos conxuntos. Sí, falábamos dun de 6 do Casademón Zaragoza dende a liña de 3. Estou mirando aquí na estatística oficial as porcentaxes do Río Brogan, 0 de 3 e 4 de 13 en tiros de 2 nos de Paco Olmos,
cun Belheims pois que está nun de 6 en tiros de campo, gastou 6 lanzamentos nestes primeiros 10 minutos de partido, e o que estábamos a comentar, pois caída de porcentaxes, problemas a nivel ofensivo. Sabíamos que Casa de Monzaragoza non era dos mellores ataques da competición, como comentamos no inicio da retransmisión. En Brogan sí que sorprende un pouco máis, porque sí que estaba sendo un equipo con bastante fluidez en ataque, pero de momento necesita ter esas situacións defensivas que lle permitan correr para poder ter certa capacidade en ataque, porque non está topando situacións de poste baixe, non está topando bloqueo directo, non está topando as salidas de indirectos, está a custar. Bueno, pois chegamos ao remate do primeiro cuarto. Casa de Monzaragoza 14, Río Brogan 14. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nós Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares, mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soa e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606 233 950, 606 233 950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceríasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Se vive ca primeira falta persoal de Dazan Musa, porque xa empezou o segundo cuarto co ataque do conxunto local, que fixo que o balón chegara a Linanson, sí, para que Musa cometera a primeira falta persoal, e de aí temos o islandés dende a liña de tiros libres Cerro primeiro. Estivo moi ben Van Fink, porque cando atroxo a situación de axuda de Jordan Sacco, leu moi rápido ese balón dobrado que Gilinason aproveitou movéndose por liña de fondo e anotou o primeiro deu. Un só dos tiros libres da quenda. 15-14, un punto de ventaxa para o conxunto local. O lanzamento que non tocado de Kalinowski, corre o Zaragoza, aí temos mete perfectamente ben o pé Eric Quintela. Un pé bastante importante, porque outra vez o balance defensivo do Río Brogan non estaba a ser especialmente bo. Con só un xogador, Eric Quintela, protexendo un pouco o aro, corría outra vez Zaragoza con superioridade numérica, pero estivo intelixente para anticipar o pase que buscaba Baczynski. Aí temos a Mobley moi vigilado, por certo, pola defensa de Brogan. Todavía non anotou o lanzamento agora de Wacinski. Sí, primeiro, punto número 4 para o polaco. Sí, buscaba unha situación de Spanish pick and roll, que esta situación que ahora se xoga moito de bloqueo central cun cego sobre a continuación, e quedouse aberto Baczynski, despois moi ben con ese tiro tras bote na media distancia. O balón para Kalinowski, Musa, Iván Cruz repite dende a situación anterior, o balón que tampouco entra, 0 de 4 Brogan en lanzamentos triples. Sigue, el equipo lucense sin estar acertado, pero sigue no partido, 17-14. Balón para Mobley. Aí a piques de recuperar, sí. Eric Quintela, primeira falta do xogador lucense. Pasaba moi ben o indirecto, porque iba moi pegadiño a Sipahi, buscou anticipar e roubar, aí o temos, pero a falta clara, agarrouno, reconócea. A ver se cas rotacións Brogan pois pode gañar un pouquiño máis de capacidade de circulación de balón, de ser algo máis coral o seu ataque, non con tanto bote, que o mellor está
abusando un pouquiño del. Entrou Cáceres no O que o pasa conxunto outra vez. lucense outra vez. O balón para Linan superou. Segundo tapón. Espectacular Jordan Sacco no partido de hoxe en labores defensivas. E falta persoal de Kenan Sipahi. Sí, estivo moi ben Jordan Sacco porque outra vez o pívot belga conseguira dobrar un balón con moi boa lectura ofensiva, pero reaccionou fantásticamente o congoleño en ese reto de altura, porque Ginason é moi grande, pois foi quen 2,15, ¿no? de frenalo. 2 metros 15 centímetros o bon de Linanson, o islandés, o gigante islandés. Eric Quintela non lanzou de 2, pero quería deixar agora para Sacco. Meteo a man perfectamente a defensa do Casademont, que recupera a posesión. Sí. Xogando Sipahi. Echaba moito atención a rotación tan longa de Mobley, vai por riba dos 12 minutos de xeito consecutivo. Está claro que un xogador chave en moitos aspectos. E agora Sipahi en poste, tentando aproveitar que é máis grande que Eric Quintela, pero errou esa media volta. E é precisamente Eric Quintela o que leva a transición do Brogan, agora convertese xa en ataque estático. O balón para Cáceres, xogando Eric Quintela. Eric buscando o lanzamento, a penetración, deixa para o lituano, para Cáceres, tampouco entra, 0 de 5. Sí. O Brogan en lanzamentos triples. E agora Mobley en transición, moi difícil, pero o rebote ofensivo, pelea para Sacco, é capaz... No, que pero magua. Ao final é Wacinski o que se fai co balón, vai deixar a Mobley, primeiros puntos que magua, de Matt Mobley. O traballo de Sacco estivera moi bo, estivera sendo activo, pelexando ese balón para mantelo vivo nas mans do Río Brogan, pero despois quedou solto e aproveitou Wacinski para pasar ese balón a Mobley. E falamos de Mobley, que é moi importante porque non só é un anotador, é un xogador que ten capacidade de xerar, e creo que moito do que ofensivamente pode dar Casademont Zaragoza pode salir das súas mans. Xa se veu outro día en Israel, lanzamento de Kalinowski, tampouco entra o lanzamento triple, 0 de 7. O Río Brogan, que non está nada atinado, que perde por 5 puntos, se podría conseguir a súa máxima. O equipo local, Linanson con Sacco, lanzamento de Linanson que non entra. Outra o rebote defensa para Iván Cruz, moi ben Jordan Sacco, iba a decir agora mesmo, o ese traballo sobre o xigante islandés. O balón para Iván Cruz, de novo para Eric Quintela. O Brogan con moitísimos problemas para topar o aro do Zaragoza. Vai haber de novo falta personal de Kenan Sipahi. Sí, porque aí Eric Quintela está moi listo, porque ve que a posición defensiva non é especialmente boa, ademais xa está orientado ao lado do bloqueo directo, decide atacar o lado contrario, todo ese espazo a esquerdas, e aí pois o turco, se non quería que pudera penetrar sin xelo, pois tivo que paralo en falta. E o problema do acerto dentro da liña de 3 comeza a ser xa importante, e sobre todo a nivel ofensivo, non está topando solucións, nin carrotacións, nin cambiando xogadores. Paco Olmos, que de feito pide tempo morto, Paco. Tempo morto que solicita Paco Olmos a falta de 6 minutos 17 segundos para chegar ao descanso. Casademont Zaragoza 19, Río Brogan 14. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, un Brogan que está costando moitísimo anotar no partido de hoxe. Leva 14 puntos, 0 de 7 en lanzamentos triples. Bueno, 0 de 6 danlle aquí na estadística oficial da ACB. E 5 de 16 en lanzamentos de 2. E ainda así,
Pois aí temos un lanzamento novo. Iván Ahora sí Cruz. son 0 de 7 de Iván Cruz, Os que leva tres 3, desde a mesma esquina, que tamén fallou Cachinas desde aí. todos errados, de momento, sin anotar o Río Breogán neste cuarto. O balón para Ocolle, que voltou a pista Rodrigo San Miguel. Ocolle volve a estar completamente só. Ocolle, tanto vai o cántaro a fonte, Edgar. Sí, a cuarta para Stan Ocolle, a Pesquedos, todos dentro do lado dereito da pista, e ollo porque estou un máis 8 para a Casa de Monzaragoza, Río Breogán pois segue a ter moitísimos problemas a nivel ofensivo. 22-14, Majalbasi, aro pasado leva outro tapón, recuperará Zaragoza, que está agora dominando claramente o partido. Majalbasi quiso anotar aro pasado, pero aí estaba o irlandés Linanson para un novo tapón, impedir a canasta do breoganista. E que lle está dando a tarde, porque xa o frenou en 3 ocasións, non ha superado en situacións de 1 contra 1. Tampouco de momento está querendo alonxalo da pintura con algún tiro de media distancia, e dominando Gilniason en defensa a Majalbasic. O Colle rouba un intento triplo, o balón é para Belgeins, deixa para Majalbasi, de novo Belgeins. Majalbasi, que recibe debaixo do aro Iván Cruz. Balón para Kalinowski, Traibel completamente só, lanzamento de Traibel, 0 de 8 en triple sobre Breogán, Cachinas, o balón para Majalbasi, que le gañar a línea de fondo, consigue, mete o codo, pero van a pitar, sí. Pois perda de balón, outra situación ofensiva que quere buscar 1 contra 1, non sei se estará demasiado cecado polo feito de non poder superar a Gilniason en ningunha ocasión. E son, Paco, máis de 5 minutos Río Breogán sen anotar. Non anotou neste segundo cuarto. O parcial é deste segundo cuarto de 8-0. Do 14-14 ao 22-14. Sí, o que falamos, moito máis desdebuxado do normal Río Breogán con respecto ao resto da temporada, porque non está lendo, non está sendo capaz de compartir o balón da mesma maneira, non está obtendo vantaxes, estálle repetindo moito, pero custando un mundo a nivel ofensivo, e agora outra canastra en media distancia, 24-14, nova máxima de Hans van Vink. A canasta do xogador belga son os seus primeiros puntos, e atención porque son 10 de diferencia, 24-14, xa empeza a ser significativa a ventaxa do Casa de Monzaragoza. O balón para Lukovic, xoga con Traibel, quedan 5 segundos de posesión, o balón está nas mans de Musa, balón por la espalda, deixa para o lanzamento de Cachinas, non entra o rebote, como case todos para o equipo local, corre Ocolle, saca para Rodrigo San Miguel deixa o balón para que Kalwacinski E Gilniason outra vez no rebote ofensivo, e agora a continuación, buscando facer dano, pero rotou ben Lukovic para controlar ese rol profundo ao aro, esa caída ao aro, e impediu con ese contacto que pudiera finalizar. Bueno, que subiu o balón na transición foi Majalbasi, o balón agora é para Musa, falta persoal moi clara de Gilniason, vai a ser a primeira. E a primeira non está en bonus Casa de Monzaragoza, co cal nesa penetración á esquerda se estaba superado, creo que unha decisión intelixente. E outra vez Río Breogán, que vai por 7 minutos de cuarto sen producir nada ofensivamente. Un partido que, bueno, probablemente non é dos máis bonitos en xeral, pero o mellor un máis 10 tampouco é tan mala noticia estando como está Río Breogán. Exactamente, bueno, aí a falta que pudo recibir primeiro Cruz, que despois fixo tamén Majalbasi, a de Majalbasi é moi clara. Claramente, non o viron os árbitros, primeiros puntos para Majalbasi. E acaba que a sequía do Río Breogán neste período, ese rebote ofensivo transformado por Majalbasic. Primeiros puntos do Breogán en este cuarto. Bueno, pues agora aí se complicou a vida Bangui de unha forma... Sí, porque rota ben Musa, nesa salida de indirectos, o interior dá un paso hacia fora, e Basinski ten moi boa lectura para dobrar o balón a caída de Hans van Wyk, e outra perda, superioridade numérica, que San Miguel é capaz de controlar e mate de non Colle. só superioridade numérica, sino que non hubo balance defensivo do Breogán. Que está tendo moitos problemas. Eso xa vimos falando, que xa o colleron varias veces en situacións de 2-3 contra 1 o conxunto lucense, e de feito Paco Olmos volve a parar o encontro tempo morto.
A canasta foi de Ocolle, me parece, Sí, non? mate Son de Ocolle, asistencia de Rodrigo San Miguel. 7 puntos para Ocolle, mantense os 10 de diferencia para o conxunto local, o que decía Edgar Paz, tempo morto, que solicita Paco Olmos, Casa de Zaragoza 26, Río Brogan 16. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada ou faga as súas reservas no 606 233 950 606 233 950 e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram ou en carniceriasmontes.com. Vaise a reanudar o xogo despois do tempo morto, 6:29 en lanzamentos de campo, o Brogan é un 21%. Sí, quero que ia comentar que ao final o máis 10, o mellor tampouco é tan mala nova tendo en conta esas porcentaxes, e era unha situación moi habitual no estático, no 5 contra 5 de Río Brogan, esas situacións encadeadas de man a man e bloqueo directo para que Musa vai a esquerdas. Falta de está Ocolle moi Ocolle clara, sí. a segunda do xogador nigeriano do Zaragoza, que vai a liña de tiros libres, e Musa, o aleiro do Río Brogan, vai ser Cáceres ao banco, volve Sergi Quintela, e na liña de persoal o xogador bosnio do Brogan, entra o primeiro lanzamento, os 5 puntos de Zanan Musa, todos dende o tiro libre. Sí, que son todos os tiros libres que anotou o Río Brogan, os del. Levaba 4 de 4 con este 5 de 5. Segundo lanzamento para o bosnio, tamén vai dentro, 6 puntos. E 27-17. Mantense os 10 de diferencia para o conxunto local. Non sei se 27... No, creo que non... É 26-17. Claro, non está ben, pois falta un ahora punto. 26-17. E agora canastón triple de Rodrigo San Miguel. De Rodrigo San Miguel. Nova máximo para Casa de Zaragoza, 29-18. E ollo, Paco, porque... 17, non? 18, perdón, efectivamente, 18. E ollo, ahora errou unha tripla ao Río Brogan, 0 de 10. E estaba a comentar que con 2 minutos por xogar, eu igual vas ter que tirar de meroteca, porque non sei se é unha anotación máis baixa o descanso do Río Brogan en ACB en moitos anos. Probablemente. Balón para o conxunto local, que ven o movimento. Que mate de Ocolle. Que fallou Radoncis, pero aí estaba Ocolle para recuperar o rebote, romper o aro do conxunto lucense, 31-18, Traibel leva outro tapón. Bueno, realmente o Brogan hoxe está completamente fora do partido. Sí, porque aparte ahora as rotacións de Casa de Zaragoza foron boas, o Río Brogan atacou unas ben, pero a última recuperando Matmóvil excelente, outra tripla máis. Hora de Van Wing. 34-18. Está golpeando agora mesmo duro Casa de Zaragoza, sí. Ahora xa empeza a ser realmente chamativo o marcador e importante a distancia. Musa dende moi lonxe, por fin canasta tripla, por fin canasta de Marzo Saúde para o Río Brogan, canasta tripla de Zanan Musa. Sí, un de 11, Río Brogan dende a longa distancia, e creo que moi importante polo momento de partido, rachando un pouco ese bo facer de Casa de Zaragoza e o parcial que tiña aberto, e agora outra boa rotación de Lukovic controlando o rol, neste caso para impedir a canastra de Radončić. Bueno, última posesión probablemente do cuarto para Río Brogan, importante que podan anotar e producir.
Bueno, quedan 12 segundos para o que foi seguro o peor primeira metade do Brogan no que vai de Liga. Lanzamento de Sergi Quintela, non entra o lanzamento triple, balón para o colle, queda 2 segundos, se Falta aparta ataque de Mobley. se aparta Sergi Quintela, fixo ben o xogador lucense, falta de Matt Mobley, a segunda. Si, é un erro xa non só pola falta que pode condicionar un pouco a súa segunda metade. De feito, agora mesmo obriga tamén a cambios de balonmán, entre comillas. Vai meter a Gillianson para protexer pintura por se hai un balón o estilo fútbol americano que Bell Haynes poda meter directamente na zona dos zaragozanos. E o que falábamos da falta de Mobley, que claro, dalle opción, aínda que un tiro moi difícil de poder sumar nesas 7 décimas o rival. Bueno, pois Luco Visco intentou prácticamente do centro de campo o balón que non entra. Chegamos ao remate da primeira metade con 13 puntos de ventaxa, 34-21, Edgar, pero como tives contando, tal como xogou Brogan, tendo en conta o 21% en tiros de campo, 7 de 34, o equipo lucense, ao final estos 13 puntos pues son un mal menor, podía ser moitísimo peor tal como xugou o Brogan. Sí, ese máis 16 sí que era moito máis preocupante, de aí que comentarmos a importancia da tripla de Sanan Musa, pero bueno, con 21 puntos, agardo que podas atopar o dato, seguro que das peores anotacións a media pista do Río Brogan na súa historia en Liga CB, pois lóxicamente é tremendamente complicado competir e gañar un partido, ten que darse moito a volta. E despois igual tamén correxir algúns aspectos como do balance defensivo. Estamos plenamente convencidos de que o segundo tempo vai a ser completamente distinto para o Río Brogan, para os homes de Paco Olmos. Por certo, se está xogando outro partido, outro conxunto galego da Liga Andesa está a xogar nestes momentos en Sevilla frente ao Betis. Quedan 2 minutos 45 segundos para chegar ao descanso dese partido. De momento vai gañando o conxunto local o Betis por un punto de diferencia, 30 para Betis, 29 para Monbús Obradoiro, e no pabellón Príncipe Felipe, lembren, Casademón 34, Río Brogan 21. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparámoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil.
El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues recuperamos os nosos vellos hábitos no último partido. Non tiñamos aquí no descanso a Alex Gatos. Hoxe sí, xa está connosco. Boas tardes. Que tal, Paco? Bueno, porque estamos un pouco de baixón, Alex. Pouco de Esperábamos un Breogán distinto neste primeiro tempo. O certo é que as cousas non están indo ben. Por lo tanto, tes a responsabilidade de intentar elevar un pouco o ánimo noso e tamén dos ointes, que me imagino tampouco estarán moi ledos do que está a acontecer no pabellón Príncipe Felipe. Pois sí, non creo que lles este a gustar moito o visto ata agora. A ver se entra algunha tripla desas de marzo saúde máis, Pero bueno, vamos a intentar levantar un pouco isto. Hoxe, cando entrache pola porta, había un fenómeno extraño aquí. Si volves a repetir a mesma canción que estaba soando cando entrei, se van a quedar, non te vai a quedar de amigo nin o de Balai. É dicir, vais a quedar completamente... Non me lembro cal a que falaba... A de Tote King, creo que non te gostaba. A de Tote King. Non será esa, verdad? No. Vale, pues no. Entonces podes seguir. Pero vou tirar por aí, porque décheme unha idea, porque xa sabes que eu traigo as cousas preparadísimas da semana anterior casi, non? Entón dixen, aí va, Paco Basanta non coñece a Tote King, co aficionado que é Tote King ao baloncesto, porque é un dos rapeiros decanos, non, da escena española, vamos a chamarlle así. Non sería o que fixo Edgar aquela historia da CB? Non foi ese. Vale. Non, claro que foi a historia da CB, contenos. Xa che direi despois o nome porque non me quedei unha canción. Sí. Non sei, creo que Nach fixera algunha... Nach, non? Nach, vale. Parecido. Bueno, levan por aí máis ou menos o mesmo tempo. Este fixe unha canción chamada NBA que che vou traer aquí agora para ver se che vai gustando un pouquiño máis. A ver. Hey, mi nombre es Tote King, a.k.a. vengo a dar por culo. Cuando todos estáis con el rollo retro, que si los 80, los 90, el fresqueo, buscando sonidos nuevos, yo traigo el rap cabezón del medievo de nuevo. Pero encima voy a hablar de lo que tú no sabes, de lo único que dio de sí los 80, el básquet. ¿Lo quieres ver? Vengo a chulear, como Larry Bird, levanta el dedo, tira sin mirar, sabe que va a entrar y nunca falla. Jordan salta de la personal con un doble rectificado y todo el pabellón estalla y se le suma que el cabrón flota como una pluma hasta que chocan Detroit con los Bad Boys de Joe Dumas. Sigo todas las series, los playoffs de siempre. Larry Nance, Don Chambers, Dominique, Clyde Drexler. Equipaciones apretadas, cuerpos estilizados. No existen anabolizantes, cuerpos tatuados. Veo a Dee Brown hinchando las palms sobrados. Machacando el aro y los ojos tapados. Está Kim con 2.15 y Isaiah Thomas lesionado. Gana partidos con el 15. El lince de Mori Chicks, robando bolas traspasado de Filadelfia hasta los New York Knicks. Karim, Worthy, Magic, casi nada. Spike Lee, Jack Nicholson, siempre en las gradas. NBA, muerte al fútbol. Pongan todas sus manos en el aire, mis vaqueros del mundo. Esto es lo que hacía yo los findes con mi gente. Verme las finales, madrugones contundentes. Vai a seguir moito tempo isto? Sí, que pasa, non che gusta? A ver, eu non sei moito de NBA, pero me imagino que tú algo te enteras. O nombre os dice ben, sí, pero bueno, xa está. É dicir, estamos no 75 aniversario da NBA, non sei se o sabes, hai unha serie de promocións, invítoche a ver algunha, hai algún vídeo realmente... realmente bo, realmente interesante, facendo ademais un repaso histórico a que foi a NBA ante estes 75 anos, o sea que bueno, isto é claramente millorable. Teria que apuntarlo, últimamente estou moi fan dos documentais. Por decirlo de algún xeito, sí, moi millorable. Estou moi fan dos documentais últimamente. O outro día comecei a ver un documental de Netflix alemán sobre Franco. Está super interesante, a verdade que recomendo. Sí, tamén empecé a verlo eu. Sí, que ten 5 capítulos. A verdade que está me gustando bastante. O da NBA apuntarei, non? Creo que hai outro de Michael Jordan ou por aí tamén en Netflix ou algo así. Sí, tamén está ben. The Last Dance. Podes verlo, está moi ben. Logo hai outro tamén de un adestrador de xogadores de universidade, como vai todo este tipo de cosas. Creo que está rodando Kyrie Irving no tempo que lle vai quedar libre agora por non vacunarse, me parece. Creo que tamén, pero van a facer, creo que nun centro sanitario que... Sí, pero el non ten problema porque como a terra é plana, non pa el a terra é plana. Sí, el sabe que en algún sitio ten que estar ao borde, entón está tranquilo que por ese lado non vai caer, non? Bueno, o certo é que sí que a situación de Irving é a que é, non é desde logo un bo exemplo, non?
Sí, pero que creo que Lebron, por exemplo, tampouco dixo se vacunara, que está no seu dereito de non decilo. Pero, claro, é que parece que nos rimos do pobre de Kyrie Irving, como no, pero o tipo además ten a vida resolta, para min hai unha diferencia. E máis como xogador é top. O sea, a ver, hai unha diferencia, non? Que é o exemplo. É dicir, que non o faga alguén de determinado é unha cousa, que non sei nun país no que non está ni siquiera no 70% da vacunación, que claro, eso tamén é unha cousa moi a ter en conta, ¿no? Eso por un lado, pero por outro que sí me parece que o que si é perigoso e hai que evitar que un persoaxe destas características, non, con toda a trascendencia que teñen todas as súas palabras, pois faga campaña pola non vacunación, non? E creo que esa é a diferencia fundamental. Se o colle Tote King xa lle mete un repaso como na canción que estaba soando de Miguel Bosé, que estabas... Sí, está ojo. Bueno, isto era NBA de Tote King dun disco do 2010 que se chama El lado oscuro de Gandhi, por se algún o quere buscar. Según el non é precisamente o mellor disco da súa carreira, a verdade é que non está moi orgulloso do que fixo aquel ano, pero falando de décadas, nós este ano, cando empezábamos este espazo, dabasme algunhas ideas e falábame de décadas, de enfrontar décadas, de saber cal era a mellor década musical da historia, etc. E eu busquei un pouco en internet, porque hai estudios da ciencia sobre cal é a mellor década musical da historia. Non sei cal credes vos que podería ser. Eu creo que os 70 ou 80. Edgar? Os 70. Lolo? Bueno, Lolo xa o sabe, claro, porque xa yo enseñei. Entonces, bueno, a ver, a década máis escoitada, máis recoñecida, sobre todo, bueno, en base a un estudio que se fixo... Os 80 teñen moitos problemas, porque se pudera ser selectivo cos 80, pero nos 80 pasaron moitas cousas, Bueno, vamos a explicar como se fixo este estudo. Este estudo fixo con máis de 600 persoas que participaron e no estudio poñíanlle cancións de diferentes épocas sen saber o título, é dicir, o que fago eu aquí todos os días, non? Todas elas foron número 1 da revista Billboard nos seus correspondentes anos. Entón, o estudo consistía en saber cales recoñecían os suxeitos e cales non, non? Pois máis aló da década do 2010, non? Porque o que observaron os científicos foi que conforme iba avanzando o tempo, iban recoñecendo máis cancións. Obviamente, a mí pois unha canción deste ano conozco mellor que unha dos anos 60, non? Pois, bueno, claro, por iso hai 600 suxeitos no estudo, non? Entón, o que máis, a década máis recoñecida por encima do 2010, que foi a máis reciente respecto ao estudo, foi a dos anos 60, Paco. Bueno, tampouco me estrana, nos anos 60 cando empezan os Beatles, cando empeza a Rolling, claro, é dicir, tamén Elvis, e ademais temos outra variante máis, que é que como xa non saben que inventar, o que fan é coller esas cancións antigas e darlles unha voltiña, non? Entón, vanas acercando, non? É que unha das cousas que xustifican isto no estudo, precisamente o que di Lolo, non? Que é unha das décadas máis reversionadas da historia, non? Donde se colleron máis samples, sonidos, a propia letra directamente, a propia canción, e reversionouse. Entón, creo que queda pouco de descanso, Paco, non sei canto queda. Collín unha lista, unha playlist de Spotify dos anos 60 para que poñamos e rematemos cunha canción dese ano. Ahora, Lolo, non sei o que está poñendo, porque claro, o Rolling. Eu non teño nin idea. Bob Dylan, certo. Premio Nobel. Like a Rolling Stone, claro, un clásico. Pois é a terceira canción dunha playlist que se chama Anos 60 Internacional. E digo así porque é unha playlist brasileira, de Filter Brasil, que recopila cancións dos anos 60. E, bueno, pois aquí temos 44 cancións que foron número 1 na súa época. E o seguinte partido, xa vou anotando cousas, quero que falemos dos números 1. Dos números 1 das décadas. Pois empezaremos ca década de 1970, porque da de 1960 non hai registro en Wikipedia. Perfecto. Entón, como eu non estaba queda moi atrasado. Como eu non estaba ali, hai que tirar de Wikipedia e vamos a empezar polos anos 70. Vale. Pois entonces quedamos nisto. Na próxima partida do próximo partido que o Brogan xogue fora, porque ahora veñen dous consecutivos e non estou errado no Pazo dos Deportes. Pois despois deso, digo,
pois empezaremos isto, falando por décadas. Empezamos nos 70, aquí Edgar e máis eu estamos de acordo, a mellor década musical probablemente da historia. Bueno, xa cho demostrarei. Vale. Xa irás vendo como realmente se pode facer música e se pode escoitar música así que se te poñan os pelos erizados nin nada por el estilo. Bueno, é a gracia da que música. pechar os oídos, É a gracia da música, non? Sí, home, transmitir pero emocións. Antes incluso tocaban sin corriente. A ver, veces, está moi ben, eso de transmitir emocións estamos completamente de acordo, pero si son emocións positivas e non de rabia, pois mellor que mellor, non? Entón, bueno, pois eso, empezamos co 70. Oye, que isto vai a empezar, non é que te bote, Alex. No, a ver moitas gracias, pero primeiro, xa dicía eu que no segundo tempo vamos a vivir algo completamente distinto primeiro, claro. E queremos velo dende o primeiro momento. Moitas gracias, Alex. Igualmente, chao. Bueno, mentras, aquí, xa vai a empezar, en Sevilla está en no descanso, Obradoiro e o Betis que van empatados a 34. Partido importante tamén para o Betis, Moi importante para os dous, para a zona media-baixa da tabla clasificatoria. E, bueno, de regollo tamén creo que Río Brogan pues, está pensando ou querrá ver que fan esos equipos, pero máis importante que nesta segunda metade se reencontre un pouco co que foi o Brogan hasta agora de todo o que vimos, que de momento non apareceu por Zaragoza. Empezou xa o segundo tempo, balón para Belgeis, joga perfectamente como a Jalbasi. Agora sí empezou ben o Río Brogan coa canasta e a asistencia de Traibel, primeiros puntos deste segundo tempo para o conxunto lucense, pero hai que remar moito porque concedeuse moita ventaxa na primeira parte, 34-23, despois desta canasta de Mahalbasic. O Brogan a piques de recuperar, tírase o Chan Musa, sí, pero seguirá xogando, pero eso sí, con tan só 5 segundos de posesión o conxunto local. O pase non fora bo de Stan Okoye, dende a esquina, poste baixo, pouco espazo, mal ángulo. E despois creo, Paco, que probablemente fora a primeira situación de bloqueo directo do Río Brogan e agora que despiste defensivo do propio Musa que queda ás costas de Stan Okoye nese corte e dalle outra canasta sinxela, un Stan Okoye que comezou o partido errático, pero Paco leva xa 11 puntos. Máximo anotador creo que do encontro, e xa por riba da súa media na competición, que está en 9,5 puntos ou un número semellante. Concretamente en 10 puntos, é a media de Okoye. Mahalbasi que repite a primeira xogada, segunda canasta consecutiva do pivo do Breogán. Polo tanto, 36-25, pero o Breogán, bueno, pues parece que empezou con outro ánimo, sobre todo con outro acerto, pero isto hai que seguir en defensa agora. Errou no lanzamento Wang Yi, que con rebote para o conxunto lucense, está na Musa o que xoga, vai a perder Musa, perde para o Okoye vai completamente só, mate de Okoye, de Stan Okoye, 13 puntos para o nigeriano. Sí, unha lástima esa perda en primeira liña. Boa noticia que Mahalbasic pouco a pouco comeza a producir e a sentirse algo máis cómodo fronte á defensa de Hlinason, atopando opcións de anotar, pero esa perda de Musa en primeira liña sin opción de balance, pois é un agasallo tremendamente importante para Casamón Zaragoza. Sergi Quintela, penetración moi difícil, prácticamente de costas o lanzamento do xogador lucense que non entra, vamos para Mobley. Mobley deixa perfectamente mala defensa do Brogan para Hans Wang-Yik, sí, e o belga que apunta ao seu punto número 7. É que esas situacións de un contra un ten que controlarlas un pouquiño mellor Río Brogan, porque tanto el como Stan Okoye pode facer moito dano, e agora Musa outra vez, calidade individual, como aquela tripla nos últimos instantes do segundo cuarto. Canto máis apreta Casamón Zaragoza e amaga con rachar e xerar unha vantaxa de 14, 15, 16 puntos, pois Ana Musa está conxelando un pouquiño esos intentos a base de golpes individuais. Foi canasta de Marzo Saúde, hai que decirlo, porque encima que van poucas, pois canasta de Marzo Saúde de Musa, que contestou inmediatamente con un lanzamento de 2. Okoye completamente desatado. O nigeriano, o nigeriano posiblemente facendo o mellor partido da temporada para el, segurísimo, e anotando pois todo de Casamón Zaragoza prácticamente, agas esa canastra que comentábamos de
Van Veen, do belga. Está sendo fundamental agora mesmo a aparición de Stan Okoye no encontro. 14 puntos de desventaxa para o Brogan. Vai haber falta personal de Linanson. Vai a ser a segunda do xogador islandés do Zaragoza. Sí, agora sí que pudo castigar esa situación. Non xoga man a man con Bell Haynes e busca atacar de cara e sorprende a Linanson que cometa falta para impedir a penetración. Mahal Basi, Traibel, o base do Brogan progresa hacia o aro, deixa para Musa, non se atreve a lanzar Musa de 3, recibe a falta personal, creo que é de Mobley, si é de Mobley, vai a ser a terceira. O que falábamos do erro da falta da última posesión antes do descanso, que lóxicamente agora compromete a súa rotación no encontro. Semella que polo momento vai non manter Jaume por Sannau, confiará en que sepa guardarse, ao final vai non protexer. Sí que é o máis lóxico, porque con 3 minutos xogados só de segunda parte, pois é un risco, un chisco excesivo, sobre todo tamén tendo en conta o máis 14 que agora mesmo ten o seu equipo a favor. Lembremos, por certo, que o Zaragoza está a xogar ca ausencia de Jamel McLean. O balón para Mahal Basi, canasta, son 6 puntos consecutivos de Mahal Basi neste cuarto. E agora outra vez ven atacando de cara, non o está facendo de xeito tan directo, sino con algunha finta, como antes a do man a man. E zona 2-3 do Río Brogan, creo que isto amosou no fronte ao Real Madrid, era unha zona de axustes, esta era unha zona 2-3 máis clásica. Excelente, Gilason movéndose por liña de fondo. É o que iba a dicir. Primeira posesión fronte á zona. A zona, o ataque do Zaragoza con un pase a Linanson perfecto, mantense aos 14 de diferencia. Muso que se vai hacia o aro do Zaragoza, recupera o seu propio rebote, o lanzamento de 3 de Lukovic que non entra, rebote para Mahal Basi, volve sobre os seus pasos, a sombra de Linanson é alargada, pero hai canasta triple, canasta de Marzo, saúde de Traibel Haynes, 5 puntos para o xogador do Brogan, 44-33, así que un topicazo, pero importante rebaixar esos 10 puntos ou baixar a diferencia dos locais por debaixo dos 10 puntos canto antes. Con este tipo de situacións defensivas quedar emparellado Sergi Quintela con Stan Okoye, buscar unha poste baixo, Mahal Basic cae para protexer Pintura nunha situación intermedia, nin saltou 2 contra 1 e deixou ese corte, que está moi ben Ginason xogando sen balón, lendo moi ben esas situacións, unha canastra fácil, sinxela para o pivote islandés, e agora ven Sergi Quintela atacando o lado contrario do bloqueo directo para sacarlle a falta a Leis Font. Primeira falta do xogador do Casademón, xogando, aí temos a Mahal Basi, Lukovic, reviravolta de Lukovic non acerta, e vai haber falta personal de Linanson, terceira. Sí, está Mahal Basi moito máis activo. É máis, eu creo que entendendo que o partido necesita chegar a él despois dunha primeira metade. Agora é certo que vende bastante ben a situación de contacto, e ollo porque son dous homes moi importantes da rotación de Casademón Zaragoza con problemas de faltas, tamén o vai protexer Jaume por Sannau. Veremos se Río Brogan pode aproveitar estes 5 minutos 20 segundos que restan para apretar un poquinho máis o electrónico. 46-33, debería aproveitalo o Brogan para ter opcións para chegar ao final do partido con opcións de conseguir a vitoria e que o Zaragoza non iguale na táboa ao conxunto lucense. Lanzamento mal agora de Mahal Basi, pero o rebote ofensivo é para Traibel, controla o balón o base, aí sigue Traibel, canastón de Traibel despois de recuperar o rebote ofensivo. Sí, -9, comeza a aparecer homes importantes en Río Brogan e castigando erros como do peche de rebote. Bueno, si Stan Okoye tamén quere xogar el só, algunha decisión mala como esta vai ter que tomar. Importante posesión para Río Brogan. Pode achegarse o conxunto lucense. Mahal Basi, cambia para Bel na esquina, non lanza, pero sigue Bel co balón, quere romper aí o pívot do Zaragoza, non anota a primeira, pero tampouco a segunda. O rebote finalmente para o Okoye, 2 opcións que tuvo aí Traibel para anotar dende baixo do aro do Zaragoza e non conseguiu facelo, e ora o que si o fai é Dino Rado, perdón, é Wanji. Sí, cortando outra vez dende lado posto a balón, gañando centros da Pintura, e Belgins fixeron moi ben antes con ese bote de retirada hacia atrás para ter máis espazo e atacar a Ramón Vilá,
pero unha mágoa que rara, e agora Mahal Basic con 8 puntos neste terceiro cuarto, movimento clásico por liña de fondo, con ese pivote en xiro, en reverso, superando o pivot catalán de Zaragoza. 48-37, aí vai haber unha falta persoal moi clara de Mahal Basic. Sí, que eu creo que xa estaba pedindo cambio, porque nótaselle fatigado do esforzo deste cuarto, e aí intentou ser agresivo, saltar a balón, pero uso das mans, falta clara. Vaise Mahal Basic, entra Jordan Sacco, estuvo ben Sacco no primeiro tempo, labores defensivas. Un traballo de boas rotacións, Gilliason tuvo máis complicacións fronte a él, pelexou algunha situación de rebote. Bueno, eu creo que o se lle pide, porque ofensivamente pois ten que vivir das vantaxes que podan crear outros, e na primeira metade pois eso Río Brogan non o fixo. O lanzamento triple que non entra por parte de Hans Van Wyk, o balón para Dacen Musa, Rodrigo San Miguel, perda de Musa. Sí, porque apretou no Rodrigo San Miguel, contacto, agardemos que non se mancara o bosnio, pode ser un golpe xeonllo con xeonllo ou similar, pero é unha mágoa que dúas posesións que Breogán ten con menos 9. 11. 48-37. Sí, pero tiña de menos 9 de antes de Bel, ahora esta, pois están estragadas, as dúbidas que podía ter Casa de Monzaragoza, pois de momento non aparecen. 48-37, 3-29 para chegar ao remate do terceiro cuarto. Está intentando, mellorou desde logo da primeira parte, pois está lle costando reducir a diferencia do conxunto local. E agora o balón para Okoye con Jordan Sacco, Okoye se pecha, mal pase, pero é capaz de controlar. Menudo lanzamento, pero rebote para Okoye, lanza Okoye de 3, canasta triple de Okoye, sí. Despiste monumental agora do Brogan, canasta triple. E como medra a confianza de Stan Okoye según pasan os minutos, está gastando tiros, non lle importa, algún deles, como falábamos, vai ter que ser malo, porque está asumindo moitísimo volume de posesións, pero castigándose ese despiste, ese rebote que é capaz de roubar. E Bel Haynes e Mahal Basic, pois que son os que están mantendo o equipo, Paco. Bel Haynes, que é o que anotou agora 2 puntos para o Río Brogan, sí. 5-1, 3-9. E cada vez que Sergi Quintela está emparellado con Okoye, inmediata a situación que busca Casa de Monzaragoza, que poda gañar a situación en poste baixo. Terceira falta de Sergi Quintela. Sergi Quintela buscaba anticipación, os colexiados interpretan que tiña agarrado a Okoye. Son emparellamentos pues, nos que pode sufrir máis, lóxicamente. Bueno, pois xogando equipo local, Sipahi, o balón para Lesfont, que perde Jordan Sacco debaixo do aro do Zaragoza, canasta de Sacco, primeiros puntos para o xogador congoleño. Sí, correndo a pista de xeito extraordinario. Un home moi grande, primeiro en chegar ao aro rival, deixando moi atrás a Ramón Vilá, que sufriu moito para poder defender esa situación en transición contraataque de Río Brogan. Pois Sipahi co balón, que de xogar aí. E vai valer porque tocou o taboleiro antes. Efectivamente, a canasta do número 13, Ramón Vilá, o xogador do Huesca. Sí, estaban moi ben en situacións de lectura ofensiva, de ser capaz de doblar balón. Aí vemos como entende perfectamente a posición defensiva de Sacco, que quedou semellada que quería rotar, pero non era o lugar que debería ocupar, e agora faltan ataque, que son este tipo de faltas que lle caen os homes grandes, pero que tamén ten bastante responsabilidade o manexador, porque ten que agardar un pouquiño máis a que este ben plantado para poñer ese bloqueo directo. Aí temos a Bel Haynes como ataca esa situación cando o Sacco ainda está chegando. A falta de Jordan Sacco é a primeira, eu de todos os xeitos penso que están a pitar moitísimas faltas nos bloqueos aos homes grandes, están penalizando moitísimo os bloqueos. Pero bueno, balón para Sipahi, non digo en este partido, digo en xeral. Sipahi saca para o lanzamento que anasta do belga, que está facendo un gran partido. Sí, como Okoye, posiblemente o millor desde que está en Zaragoza. Sí, e castigando esas situacións de poste baixo con pequenos, Casa de Monzaragoza, Okoye con Sergi Quintela, agora Sipahi con Bel Haynes, axuda moi longa
de Río Brogan, neste caso de Iván Cruz, e castigona perfectamente. O balón para Bel, diante del Sipaji, Bel que quere facerse sitio, lanza Bel, canasta triple de Tribal Haynes, 12 puntos xa, segunda canasta triple para o base do Río Brogan, 56-44. Sí, dando marzo saúde Bel Haynes agora mesmo o partido, e mantendo pois o Río Brogan prácticamente el só, unha vez que Mahal Basic tivo que ir ao banco despois deses vos primeiros minutos con creo que 8 puntos. Segunda falta, por certo, de Tribal. Temos a Jaume Ponsarnau, 2 anos de contrato con Zaragoza. Balón para o conxunto local. Aí temos a Wacinski, o xogador do Unicaja, o Colle completamente só, vai anotar o Colle, canasta triple do Colle, sí. Está nos 21 puntos, lembrei que a súa media é de 10, era de 10. A defensa do Río Brogan outra vez nesa situación do que chaman o Spanish pick and roll é mala, na primeira metade Wacinski nunha situación semellante anotou na media distancia, agora o Colle totalmente liberado, Pesquedos, moitísimo tempo. Completamente só, pudo pensar, botar, bueno, pois canasta para un xogador como él, das fáciles. Bueno, pues, e agora falta Musa, de Jordan Sacco. Segundas consecutivas en ataque de Jordan Lonxe do balón, tentando gañar a posición a Ramón Vilá, o centro da pintura, os colexiados interpretan que co cóbado, co brazo, apartouno. A posesión xa viña complicada porque están o Colle fixo un moi bo traballo defensivo sobre Musa xusto nesa acción anterior que estaban na repetición, impedindo a penetración a esquerdas. E aí, con eses contactos entre os homes grandes, pois os colexiados interpretan que... Non sei, aí non sei se me parece falta de Jordan Sacco non, hai trocos, vaise Musa ao banco, quedan 18 segundos 9 décimas para chegar ao remate do terceiro cuarto, balón é para Zaragoza, o Blanco non arrasou absolutamente nada neste terceiro cuarto, perdía por 13 puntos no descanso, perde por 15 agora, e atención, iba a decir canastrón, sí, pero non foi, ni canasta, ni canastrón. Sí. Balón para Bel Haynes, canasta de Bel Haynes. De moitísimo mérito tamén. 14 puntos para él e mantendo Brogan neste cuarto. Pero con moitísima diferencia, unha situación de peche de cuarto que lle dá un poquillo de folgos a Río Brogan, porque viña dunha acción que podía recibir unha canastra moi sinxela con esa penetración de Sipaji, despois de un moi bo bloqueo de Ramón Vilá que cambio ángulo no último intre e por eso xera todo espazo. E Bel Haynes capital para o equipo lucense neste terceiro período. Bueno, pois chegamos ao remate do terceiro período, ao menos hai que consolarse con algo, a situación non está peor que no descanso, eso sí, quedan 10 minutos menos, se perdía o Brogan por 13 no descanso, 34-21, perde por 13 o remate do terceiro cuarto, Casademón, Zaragoza 59, Río Brogan 46. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley. También deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar. Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Na súa mesa que non falte a carne de Carnicerías Montes. En Carnicerías Montes esforzámonos en buscar os mellores exemplares mercando a pequenos gandeiros reses coidadas de xeito natural. Temos o mellor cordeiro, cabrito, capón, carne de potro e, por suposto, tenreira. Se lle apetece un cocido, tamén temos a mellor carne de porco, cachuchas, lacón, morros, soá e moito máis e de excelente calidade. Probe a nosa especialidade de elaboración propia de forma artesanal sin conservantes nin colorantes. Cabeza de porco prensada, lacón prensado e orella. Achéguese ás nosas tendas, temos servicio a domicilio. Carnicerías Montes en Lugo e Taboada, ou faga as súas reservas no 606-233-950, 606-233-950, e síganos nas nosas redes sociais Facebook e Instagram, ou en carniceríasmontes.com. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pois vivindo o concierto de desasosiego, desacougo que estamos vendo do Río Brogan, un Río Brogan
con pouquiño que ver con respecto aos partidos hasta agora, Edgar, é dicir, moi desatinado, con moito desatino en ataque, pero sobre todo un equipo moito menos expeditivo, activo no traballo defensivo. E sobre todo vivindo de momentos individuais. Apareceu Musa con situacións, sobre todo esas triplas que comentábamos, Belhens neste terceiro período, 14 puntos con 15 tiros de campo, e agora ollo porque Mobley tampouco vai perdoar esos tiros abertos, outra mala defensa de Río Breogán, un Casademón Zaragoza que foi medrando na porcentaxe de tiros de 3, son 8 de 18, por riba do 40%, agora mesmo no partido somos de Ponsarnau. Lembremos que a media na temporada era só dun 31%, e Kalinowski, que leva un par de partidos tamén complicados, que está costando, e o rebote ofensivo de Cáchinas, que quedou bastante vivo, e vai sacar ademais a cuarta a Hinason. Cuarta falta para Giranson, primeiros puntos para Cáchinas, o Brogan que perde 62-48, 14 puntos de ventaxe para o equipo Maño, pero claro, queda tan só un cuarto, ten que cambiar moitísimo ao xogo do Brogan, sobre todo o acerto e o traballo defensivo, para pelexar por este partido. Serían 4 de 16 dende a longa distancia, por debaixo do 30%, e falábamos do partido do Collo, Paco, estatística oficial, 21 puntos, 6 rebotes, 3 asistencias e 3 faltas recibidas. Absolutamente clave o nixeriano. Sipahi, o turco, defendido por Traibel, e Mobley, de novo Sipahi, que tamén de ser discutido a facer un partido máis que completo hoxe. Aí sacouse de encima a Bangui, non o viron os colexiados. Sí, está xogando sin 5 agora mesmo, unha estrutura máis pequena que Casademón Zaragoza polas faltas, e porque Ramón Vilá, pues claro, lógicamente viña de facer toda a rotación anterior, e decidirá darlle un poquinho máis de descanso. Outro canastrón de Belhens, tomando totalmente a responsabilidade, sí, absorbendo contacto, cadrándose xa no aire, e o falábamos, o poste baixo con pequenos, axuda longa. Esta vez que non o castiga Bangui, que o último tocar é Mobley. Bueno, pues terá aí unha opción agora mesmo Río Breogán para apretar un pouquiño máis o partido. Para intentar meterse no partido e a ver si, bueno, pues hai algo de intranquilidade no conxunto local, ainda que creo que o Breogán permitiulle bueno, pues adquirir moi boas sensacións no que vai de partido. Kalinowski amaga o lanzamento, deixa para Sako vai a recibir a falta persoal de Adam Wacinski, vai a ser a primeira do polaco. Pero é listo porque faina antes de que Sako poda iniciar movimento ofensivo e poder ser acción continuada e mandar o tiro libre. Dubidaron Mobley e Van Wyk si tiñan que cambiar nesa situación de indirectos, e agora por fin Kalinowski aparece, primeiros puntos para el no encontro, máis 10, Casademón Zaragoza. Agardemos agora unha boa defensa para intentar que este parcial 0-6 co que abre Río Breogán último período sea o máis duradeiro, pero Mobley non estaba pola labor, e cando taponan Sako ese tiro, o balón xa bicara o taboleiro, canastra do norteamericano, Paco. 64-52 despois desta canasta de Mobley, de Matt Mobley, volve o Breogán, que chegou a poñerse a 10 puntos do seu rival. Ainda queda partido, imos a confiar no conxunto de Paco Olmos. Ahora Iván Cruz que erra no lanzamento, non un tampouco partido está atinado. especialmente bo cara ao aro, o xogador madrileño. Sí, Paji, balón para Mobley con Sako, deixa o balón atrás, moi bon o pase. E boas mans de Casinas. Sí, e o balón agora para Belhens, a transición do Breogán, Belhens que ordena aos seus compañeros, espera a chegada de Sako. Sako que bloquea a continuación de Bele, canasta, triple canasta de Marzo Saúde de Kalinowski. Sí, mala defensa de Casademón Zaragoza, non está ben, a disposición non é boa, quere axudar na situación de bloqueo directo con máis próximo a cara do bloqueo, e Kalinowski totalmente liberado, pois dende a liña de 3 non vai perdoar. Bueno, pois a 9 puntos agora o Breogán, aí vai Sipahi, quería colgarse o do Breogán, recibiu o tapón de Sako, o triple que vuela, canasta tripla de Cáchinas, canasta de 3 do lituano. Breogán que se mete directamente no partido cando quedan 7 minutos para chegar ao remate do mesmo. 64 Casademón Zaragoza, 58 Río Breogán. A 6 o conxunto lucense.
Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. Ofertas de emprego público da Xunta e do Sergas. Máis de 4.000 prazas agardan por ti. En Nos Oposicións preparamoste para conseguilo. Ofrecémosche unha preparación adaptada ás túas necesidades. Asiste ás clases de forma presencial ou sígueas en directo a través do noso campus virtual. En outubro comezamos novos grupos de preparación. Aproveita a oportunidade. Infórmate sen compromiso no 982 815 466, 982 815 466 ou no noso centro en Lugo na Rúa Monforte 9 Baixo. Nos Oposicións, experiencia e innovación na formación de opositores. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Bueno, pues que se abre unha posibilidade para o Río Brogan despois de un mal partido hasta o momento dos de Paco Olmos, un partido cheo de desacertos, de erros no lanzamento, pois que parece que agora, bueno, pues pode cambiar un pouco, porque o Brogan situouse a falta de 7 minutos para chegar ao remate a tan só 6 do rival. Hai que defender. O balón é para Casademón Zaragoza, para Mobley, pudo cometer pasos, non consideraron así. Os colexiados, sigue o xogador estadounidense. Moito continua aí, va a haber lucha. A frecha de posesión favorece a Río Breogán. Recupera o conxunto lucense. Si, saída de tempo Morte Casademón Zaragoza, pero gastando moitísimo bote Matt Mobley para ir a ningures. Moitos problemas agora. Semella que as faltas de Glina son a estrutura con 2 catros, non lle está funcionando nada ben allá por Sarnau. É que se Brogan se chega máis, Edgar, igual, pois entran un pouco os nervos no conxunto local. Traibel Hayes non entra o lanzamento, o rebote, van aí 2 do Brogan, que son Kalinowski e Sako, ningún dos dous. Sí, eu creo que incluso molestáronse. E que mágoa, porque estaba totalmente aberto Bel Haynes non poder anotar esa tripla, porque o parcial está sendo moi importante a favor do Río Brogan neste último período, onde semella que Casademón Zaragoza pois contaxiouse dese desacerto e de ofensivamente pasar moitos problemas porque non está tomando boas decisións. Rodrigo San Miguel xogando con Radoncic, de novo Rodrigo San Miguel, balón ahora no centro, perfecto, ahora a canasta de Radoncic. Sí, utilizando a continuación Curta Van Vik, que está pasando excelente, o ala pivote belga na tarde de hoxe, Radoncic cortando dende a esquina para conseguir esa canastra. Oxígeno para os locais, o balón para Bel Hayes, baixa Bélgica, canastrón sí, de Bel Hayes. Tremendo, a esquerdas, xunto con Musa son dos xogadores da liga que máis penetran a esquerdas, pero como aguantou outra vez o contacto, como foi quen de virar o corpo para rematar esa acción preto do aro, e agora errou Van Vik a tripla. Momento que pode ser clave do pode partido, ser, sí, Edgar. Se anota Río Brogan. E ademais si é Kalinowski o que lanza tripla de Kalinowski, canasta de Marzo Saúde, o Brogan, amigos, o Brogan a 3 puntos do seu rival. Unha soa posesión, Paco, e Kalinowski que deixou o mellor para o tramo final de partido, 8 puntos todos neste último cuarto. 6-6-6-3. Imos ver o Brogan que recupera. Hai que aproveitar agora Kalinowski con problemas para controlar o balón. Faino finalmente. O balón en Bel Hayes. Pide calma. Aí está o base que está facendo unha segunda parte extraordinaria. Continúa Traibel Hayes, quere romper aí a Radoncic, deixa un pase complicadísimo. Pero último en tocar Casademón Zaragoza, o pé de Stan Okoye. Sí, falamos de Mobley. O de Mobley, as penetracións a esquerdas, intentaba unha máis Bel Hayes, que está asumindo moitísimos tiros, pero como ben dis, na segunda parte con acerto. Lembremos que no primeiro cuarto rematou con 1 de 6 en tiros de campo, base canadense. E quen diría que Río Brogan, despois de meter 21 puntos ao descanso... Pois mira, canasta tripla! Canasta tripla de Iván Cruz, que nos iba a decir, o partido empatado, o Brogan que logra empatar, triple de Iván Cruz. Dende a esquina, errar a todos os anteriores,
pero aparece a anotación dende a liña de 3 no último cuarto no Río Breogán. E agora hai tapón. taponazo de saco na penetración do Colle. Igual empezan os nervos, o decíamos antes, no conxunto local. É o terceiro tapón legal de Jordan Saco, porque hubo outros dos que lle deron canasta o rival. Aí sigue o Colle, o lanzamento do Colle. Agora xa non é con tan facilidade como nota o xogador tamén, porque estuvo ben defendido agora polo conxunto lucense. Belgeis co balón. O balón interior, perfecto. ¿Para quién? Para Cáchinas, anota o Breogán por diante no marcador. Que pase, máis 2 Río Breogán. Lembremos que fai nada, estaba perdendo por 16 puntos. E Casademón Zaragoza totalmente ofuscado, confundido. Mobley e o Colle buscando a reacción individual, e agora sí o norteamericano anota unha tripla fundamental para darlle aire, e non só mando o traendo electrónico, porque que estaba totalmente cao o equipo de Ponsarnau. 10 puntos para Mobley, 6-9, 6-8. O Breogán para o balón para Belgeis, quería decir Saco, anota Saco. O Breogán volve a estar por diante no marcador. Que final de partido nos espera. 69-70, un punto por enriba o Breogán. E que son 50 puntos anotados na segunda metade polos de Paco Olmos. Quedan 3-14 no segundo cuarto. Sí. O que cambian as cousas, se vai a perder o Zaragoza. Campo atrás do conxunto local. Sí, Mobley un mal pase, e o que falamos, están sendo un pouco individualistas. Agora somos importantes de Casademón Zaragoza. É certo que teñen calidade para crear e xerar os seus tiros e os seus puntos. Como están xogando tamén, non? É que decir, pero perderon totalmente o plan de partido que os estaba a levar ben. Hagas esa situación de continuación curta e o pase precisamente a Radonjic, que agora abandona o encontro. O resto do ataque de Casademón Zaragoza pois son accións individuais. Eso, bueno, está controlando mellor Río Breogán, que lóxicamente apareceu cunha liña de 3 con Belgeins, que está sendo fundamental, como fundamental Kalinowski, que agora non entra, pero vai a recuperar a pelecha de Cáchinas. Sí. El lado feble impide que o Colle poda dominar ese rebote, e 14 segundos extras para Río Breogán. Vaya xogar o conxunto lucense, aí que avisa... Sí, que estén sentados. Exactamente. Kalinowski, lanza Kalinowski, non entra o lanzamento de Kalinowski, pelesa polo balón aí Belgeins, pero finalmente o Zaragoza que se fai co balón, lembren, 2.50 para chegar ao remate do partido, 69 para Casademón Zaragoza, 70 para Río Breogán, e o balón para o 0-0, San Miguel 0-0, e o que ten o balón, continúa Rodrigo San Miguel, o balón para non ten a quen atopar, finalmente faino para o Colle no poste baixo, o Colle vira a volta do Colle, lanza, non vai a entrar o rebote para Kalinowski, 2.29 para chegar ao final do partido. O balón é para Breogán, que é o que gaña por un punto, 69-70. Breogán que chegou a perder por 15. E trae Belgeins. Que tranquiliza. Xoga agora para Kalinowski. Del balón para Mahalbasi, trae Belgeins, rompe aí perfectamente a Van Gui, el tapón de Gilanson que volveu ao partido, ten 4 faltas o islandés, por certo, Rodrigo San Miguel, canasta no pasado do base do Zaragoza. E outra asistencia de Van Veen, levando la transición, e o partido pois está no columpio agora mesmo, con ese máis un que pode ir para cada lado. Queda 1.50, é dicir, estamos xa no tramo final de partido. Pero quen iba a decir que o Breogán iba a chegar nesta situación se hubiéramos firmado, no descanso, ao final do terceiro cuarto. Belgeins, isto que non pode ser case agora. E agora falta dentro Chan. Cuidado que non pitan antideportiva, non porque este no Chan, sino por si vemos na repetición, levanta un brazo pero tamén unha perna. Sí, que consideren que aí a perna que se levanta pode ser considerada antideportiva. Vamos a ver o que... De feito, non sei se estarán revisando. No. Pues imos ver... Sí, van a revisar. Van a revisar. É que daba má sensación de que se iban a chegar ao instant replay. É que é moi claro como levanta Paco, a perna e vai ser antideportiva. Vai ser antideportiva. Eu teño tamén claro... De feito, o xesto de Belgeins, de recoñecelo inmediatamente, probablemente fora unha acción-reacción. Sí, pero vai ser antideportiva. Claramente levanta a perna. Por lo tanto, vai a ser antideportiva. Están aí revisando... Ou están revisando o barrido do balón. No, a falta, sí. Eu creo que ten que ser a falta. Sí. Bueno, aí está, sí, están revisando. A falta vai ser antideportiva. Eu creo que non vai haber dúbidas.
Bueno, pois nada, en nada sairemos de dúbidas, siguen aí os colexiados vendo as distintas tomas que lle ofrece a realización. Agora sí parece que tomaron, vai a ser antideportiva. Aí o temos. Sí. Falta antideportiva de Tribal Haynes, isto sí pode ser... É unha mágoa, porque ao final, clave. sobre todo, si Zaragoza é capaz de aproveitar a posesión a maiores, porque podería conseguir unha ventaxa de máis 4, e eso, bueno, obligaría pois a dúas posesións ofensivas de Río Breogán que debe recuperar. Pero bueno, o que comentabas, Paco, non creo que estuveramos pensando que o partido ia acabar cun final tan apretado. Bueno, aínda que xogar este minuto 38 segundos. Rodrigo San Miguel anota o primeiro lanzamento, tendrá 2, e ademais terá posesión o conxunto local despois desa falta antideportiva de Tribal Haynes. Segundo lanzamento para Rodrigo San Miguel, que tamén o vai a anotar, 7 puntos para o base. E agora o que falábamos da defensa, evitar que ese máis 4, máis 5, máis 6, calquera combinación con dúas posesións de diferenza poda chegar a ser favorable a que sea Monzaragoza. Importante para Río Breogán parar o ataque agora mesmo. Hai que defender, hai que morrer defendendo, hai que intentar compensar os pésimos, bueno, iba a decir 20 minutos, non, 25 minutos realizados por o Breogán. E mira, canasta triple ahora de San Miguel, 5 puntos que poden ser definitivos. Sí, porque ademais eu creo que Sergi Quintela tenta fintar, pero vai un pouquiño máis longo e deixa a esquina totalmente liberada, onde non hai posibilidades de segunda rotación, por eso as axudas dentro das esquinas non están especialmente ben vistas, máis a lo de fintas, e cando intenta recuperar, non sei se medio esvara, e eso, pois aproveita o San Miguel para meter esa tripla, que era o peor escenario que quería evitar Río Breogán, e agora colle falta sobre Musa. Es que a Deportiva foron 5 puntos para ahora viuse repetido. O sea, pasamos do 73-70 posible do Breogán, un ataque que tiña, pois a este 76-70, o lanzamento agora tripla de Iván Cruz, que agora non falta entra. No rebote ao colle de Mahal Basic. En a repetición que daba Movistar, veíamos como a axuda de Sergi Quintela, máis que fintar, que era o que debería ter feito, foi moito máis longa, e aí Mobley sí que tivo boa lectura e San Miguel non perdoou. Bueno, pois a falta de Mahalbasi, sí, clara. Moi clara tamén. Non está en bono Río Breogán, agora eleva liñas de presión para tentar roubar, terceira de equipo, cuarta creo que de Mahalbasi, efectivamente. Aí temos o pivo austríaco do Río Breogán, a falta que comete sobre Linanson, volta a sacar en propio campo o Zaragoza. O balón para o colle, hai que defender, queda 1 minuto 5 segundos para o remate. O Breogán perde por 6, 76-70. Mobley espera a esgotar os segundos de posesión, quedan 9 a piques de perder, perde o conxunto local. Cuidado Mahalbasi, pois aí se lía. Se lía con Musa primeiro, porque cree que comete falta en ataque. E creo que non é a mellor forma darlle a Mahal Basic un pase chegando aínda moi lonxe da pintura. Que mágoa, porque de ter anotado esa transición, bueno, pois a situación era totalmente diferente ao final. Evidentemente. O que pasa que máis xogado, a ver, unha transición por regla xeral non a ten que levar o pivo en ningún caso. No, pero incluso... É mellor parar e atacar en estático que darlle a un pivo o balón correndo. O problema é que estaban moi longe, además que estaban moi pegados. Ten que ocupar mellor eses espazos cando corren a pista, pero bueno, tamén eu creo que as prisas dos 50 segundos de querer anotar rápido, estas cousas. E aí como librou o CAI Zaragoza ese balón que agora perde por a liña de fondo, colle de show no Linanson. E que creo que o colle aí ten que parar. Gastar reloxo. Gastar segundos, buscar a falta do Breogán, que sabes que a va a facer. Bueno, é tempo morto de Paco Olmos. Hai tempo morto de Paco Olmos. Estamos xa no último minuto de partido. Casademón 76, Río Breogán 70. Nutrición deportiva en Lugo para cualquier deporte y edad. Cambio de hábitos y educación nutricional para un cambio duradero. Sonia Boado y Ricardo Estevez, dietistas, nutricionistas especializados. Baloncesto, fútbol, halterofilia, crossfit, piragüismo, vóley, también deportistas vegetarianos o veganos. Mejora tu rendimiento, composición corporal o bienestar.
Te esperamos en Calle de la Reina, Portal 79, tercero E. Marzo Saúde Fisioterapia, la clínica de los deportistas de élite lucense. Si ellos confían en nosotros, ¿por qué no lo vas a hacer tú? Ven a conocer todos nuestros servicios. Fisioterapia, podología, enfermería, sala de valoración y de tratamiento, estética, gimnasio y hasta spa. Además, cada vez que nos visites estarás ayudando a quien más lo necesita. Parte de nuestros beneficios se destinan a un fin social. Te esperamos en Castroverde, Lugo, en la calle Rosalía de Castro, número 49. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo. Pues estamos en último minuto de encontro, a diferencia favorable ao Casademón por 6 puntos, 76-70, pero o Breogán é o que xoga, o que terá a posesión, e imos ver se aproveita, se volve a meter o partido. Sí, eu entendo que Paco Olmos querrá sacar, o sea, estamos vendo nas imaxes, en campo de ataque, a ver se poden anotar rápido, ese de 3 mellor que mellor, incluso. 44 segundos para chegar ao remate. O balón é para Musa. Musa a penetración, vai anotar Musa. Anota Musa 76-72. Ainda lle queda unha falta por dar a Río Breogán, faino agora Kalinowski, obrigado porque para parar reloxo e mandar o tiro libre, pois facía falta, chegar nunca mellor claro. dito, aparecer no bonus. Mais 4, 37 segundos, veremos se decide defender ou xa directamente buscar algún tirador que poda ter algunha dúbida de malas porcentaxes, pero semella que van buscar roubar, defender os primeiros segundos. Os primeiros segundos e intentar roubar e a partir de aí a falta. Aí temos. Sí, de Belhains sobre Rodrigo San Miguel. A falta de Bel, que é a cuarta. E agora sí xa vai a liña de tiros libres. O que pasa é que Rodrigo San Miguel non é un bo un bo rival para levarlo a liña de tiros libres, quero decir. Anotou os dous últimos que lanzou, mas ben, os dous últimos que lanzou, os dous únicos que fixo por outra parte no partido. Pero bueno, vimos ver que pasa nestos 35 segundos finais. De momento erro primeiro, mira. Se queda nos 10 puntos Rodrigo San Miguel. Hai que coller os rebotes, ou dice Paco Olmos, se ten toda a razón do mundo. Pois Rodrigo San Miguel, no que vai de temporada, leva un 50% de acerto. Pois ao final se escolleu ben. Aí vai, ao segundo, que tampouco entra, mira, na anterior fixo. Pero, ao final a sorte favoreceu a Río Breogán, sí. Erra os dous, Rodrigo San Miguel, o rebote que favoreceu o Río Breogán. Hai Musa que quere forzar a quinta falta de Linanson. E irá o tiro libre, apenas correu o reloxo. Como sempre a esquerdas, unha e outra vez Ana Musa cando tenta ser agresivo e ir a polo aro. Aí insiste hasta que saca a falta Sí, persoal. para buscarlle a cadeira. Ataca a cadeira, que no desplazamento lateral de Glinnason, pois, lóxicamente, é máis complexo para el. E volta a estrutura dos dous catros, Jaume Ponsarnau, que foi o inicio do mal momento que pasou na segunda metade. Non ten máis opcións, prácticamente, xogar con Vilá. Pois pensaba que eran tiros libres, quedaba Jun a Casamón Zaragoza. Ai, que lástima ese lanzamento de Kalinowski, non entrou Traibel de 3, triple, canasta tripla de Traibel, quedan 14 segundos para chegar ao remate do partido, o marcador en 76-75, hai tempo morto que pide o preparador do Casademón Zaragoza, Jaume Ponsarnau. Bueno, Lolo, si queres 30 segundos, imos cos patrocinadores. Centro de Estudios Cacumen informa. Iniciamos nuevo grupo de preparación para la escala de cabos y guardias de la Guardia Civil. No esperes más para formar parte de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. En Cacumen ponemos a tu disposición más de 40 años de experiencia preparando oposiciones. Te ofrecemos temario propio, clases presenciales con posibilidad de aula virtual, con grupos reducidos impartidas por profesorado especializado perteneciente al cuerpo. Plataforma de teleformación. Llámanos al 982 24 39 44, 982 24 39 44. Visita nuestra página web www.cacumenlugo.com o ven a vernos a la calle Tuy número 24 de Lugo. Y no te olvides de seguirnos en Facebook para estar al tanto de todas las novedades de la oposición de la Guardia Civil. El Breo se vive aquí, en Radio Lugo.
Bueno, pois aí están en tempo morto ambos os dous adestradores. Edgar, 14 segundos, 5 décimas para chegar ao remate do partido. O balón é para Casademón Zaragoza, gaña o conxunto local por un punto, 76-75. Bueno, creo que o Brogan irá pola falta rapidamente. Sí, 29 puntos anotados Río Brogan, máis 12 no parcial deste último cuarto favorable. Sí, está na obriga de buscar parar o reloxo. Veremos que decide Casademón Zaragoza e Jaume Ponsarnau dende onde pon o balón en movimento, se decide evitar as liñas de presión aínda que non gaste tanto reloxo, ou polo contrario, pois quere intentar roubarlle 2-3 segundos máis ao partido sacando dende campo contrario. Bueno, pois imos a ver como finaliza este partido. Paco, realmente, sí. Falo de memoria, pero Belhens sentouse na segunda metade en algún momento, porque creo que non fixo a rotación do base Eric Quintela en todo o partido tras o paso por vestiarios. Imos ver, porque eu creo que as estadísticas non pode dar unha pequena. Mira, Belhens leva en pista 35 minutos 45. Eu creo que xogou toda a segunda parte. Exactamente, xogou toda a segunda parte. Que ben salida de presión, sí, roubaronlle moitos segundos. Aí esbalou Musa, agora falta 8 segundos sobre o Colle. Fixerono realmente ben, o que buscaban sacando dende campo defensivo, que era aínda arriscando ter que xogar contra as liñas agresivas de Río Brogan, pois foron quen de roubarlle bastantes segundos. O Colle o tiro libre. Sí, e aquí non me o Colle, pois que anda no tiro libre nun 80%. Sí, tirando moi poucos. Sí, 5. Tirando moi poucos, pero... Bueno, pois, sin a que meta os dous, quedarían 8 segundos para intentar, mira, o Colle. 3 tiros libres chave errados de xeito consecutivo por Casademón Zaragoza. 8 segundos, 8 décimas. Que, sumado a aquela penetración puidendo roubar tempo con 40 e algo segundos, está impedindo pechar o partido, que Río Brogan teña moitas opcións aínda de facer algo importante no Príncipe Felipe. Bueno, pois mete o segundo, a falta de 8 tempo segundos. Morto, creo. O resultado 77-75. Veremos agora se Casademón Zaragoza decide facer falta rápido e ter a última. Lóxicamente evitar calquera situación de 3 puntos ou de acción continuada, pero bueno, a ver que sucede. A típica discusión, ¿no? Esta situación de partido, e a mí encántame. É dicir, quedan 8 segundos, 8 décimas. O rival ten o balón 77-75. Falta ou defendes a última posesión? Eu creo, a min gustaríame, creo que ter a última sempre o máis importante, porque ademais non arriscas a perder o partido. Sigues comentando o partido na SER. Aí temos a Jaume Ponsarnau, pasacho o examen, que era fundamental. É unha discusión. Pero é certo, por exemplo, que Casademón Zaragoza, que agora mesmo non é un equipo defensivamente bo dentro da competición, que na segunda metade están caixando prácticamente 60 puntos en 20 minutos, bueno, non sei que confianza van a ter en querer defender ata o final. Pero mirando o tempo morto, agora rematado, creo que lle entendín, léndolle os labios a Jaume Ponsarnau, rebound, entonces non sei moi ben por onde irá. Vimos ver o que fai Ponsarnau, tamén son de logo de ter a última posesión, deixa xogar no último segundo, te meten unha triple e te vas con cara de parvo que che dura ademais 15 ou 20 días. Bueno, vai a sacar o Brogan, balón para Tribal Haynes. O es Musa, o que recibe, van a defender. Musa, penetración de Musa. Musa que non anota. Esa eulles ben, queixase do contacto dunha posible falta de Van Veen. Hai protesta Majalbasi, non vemos a repetición. Sí, está o belga dicindo que el tocou o balón. Para mí non é falta. A ver, imos ver. Pero non o sei. Pues sí que falta. Sí, é unha falta clarísima. É falta, é un contacto moi claro. É unha falta clarísima. Que tiveron que ver necesariamente o árbitro que está de cara. Na repetición, o sea, na primeira intención parecía que no, que o contacto, pues bueno, fora no balón cando intenta facer a extensión Sanan Musa, que a man esquerda, pero na repetición sí que se ve claro que creo que Van Veen contacta claramente co brazo do xogador bosnio
importante que Baczynski erre este tiro libre para que siga sendo só unha posesión e un triple, ainda que Lonxano desesperado poda ter unha prórroga, pero prácticamente vai pechar Casa de Mon. Se acabou o partido con esos 2 tiros libres que anotou Baczynski. A verdade é que eu non sei por que non se revisa esta xogada cando parecía tan clara, ¿no? Por lo menos tan dubidosa inicialmente, ni siquiera se mira, bueno, pues aquí vai a rematar o partido. Kalinowski lanza de 3, o balón que non entra, o Brogan que vai a perder 79-75, e temos que referirnos antes de falar do partido a esta última xogada que pudo ser absolutamente clave. A falta de 2 segundos, 2/10, penetración de Musa con 76-72, perdón, con 77-75. Sí, tiros libres para forzar a prórroga. Tiros libres para forzar a prórroga. A falta clarísima debaixo do aro que non se pita e evidentemente, bueno, a partir de aí xa veñen os tiros libres finais de Baczynski. Sí, lógicamente, pues é unha acción chave no momento de partido no que sucede. Non podemos saber que tería ocorrido cos 2 tiros libres, lógicamente estaría obligado a tiralos, pero é o que decir, a oportunidade da prórroga pues estivo aí nun partido no que, facendo esa balance xeral, a primeira metade do Río Breogán é das que probablemente teñan que analizar porque vai ser moi útil no momento de non repetila, porque realmente foi dos peores minutos do equipo de Paco Olmos sen dúbida dende a pretemporada, e despois pues, esa reacción con Bell Haynes desatado no terceiro cuarto, con Mahal Basis tamén abrindo ese terceiro cuarto con 6 puntos consecutivos, a aparición de Kalinowski no último período, boas rotacións de Cachinas e de Jordan Sacco. Bueno, foron 20 minutos dun equipo máis recoñecible ante un Casa de Mon Zaragoza que eu creo que tivo varias opcións para pechar o partido antes, que por malas decisións, polos erros nos tiros libres finais, non foi quen, que prácticamente eu creo que Río Breogán vaise con esa sensación de ter o partido moito máis preto cando semellaba que non podía alcanzalo. Claro, o que pasa que de sensacións non vai isto. No, isto vai de final partidos... o récord é 3-4, que é o mismo que gañados, claro. O mismo de Casa de Mon Zaragoza, agora un average non demasiado importante, pero que é importante, valga a redundancia, recuperar no partido da segunda volta, polo que poda ocurrir. Bueno, agora pois ese inicio de Río Breogán está alternándose con derrotas consecutivas. Hai que saber competir e saber convivir con eso tamén, porque é evidente que o Río Breogán pode pasar fases na temporada no que suceda, e agardar tamén a ver que ocorre nas seguintes xornadas, tamén noutras pistas, e que o equipo se prepare o mellor posible para un UCAM Murcia, Paco, que falábamos que podía ser un rival directo, pero que está a un nivel altísimo neste inicio de competición do equipo de Sito Alonso Escarlata. Tenemos tempo para falar dese partido, Edgar, pero de entrada o que se pode decir é que frente ao Murcia sempre se pode facer calquer valoración que queiramos, podemos falar do que é, pero o que sí vai a ser un partido tremendamente físico. Sí. O Murcia é dos equipos que non fai prisioneiros, é dicir, no, porque aparte ten unha rotación bastante longa, xogan moi duro, xogan ao límite ten xogadores constantemente, moi físicos, teñen exteriores con moita capacidade de anotación. Bueno, vai ser unha proba dura, e agardemos pois que sobre todo esta primeira parte serva en Zaragoza para analizar que cousas non son útiles para Río Breogán, sobre todo o que falamos ofensivamente de demasiado bote, golpes individuais, menos circulación, menos pases, que é algo que non é como quere xogar este equipo. Bueno, pois a realidade é que con 77-75 Brogan tiña a posesión, Musa recibiu unha falta clarísima que non quixeron ver os colexiados, esa falta transformouse en 2 tiros libres para Baczynski e de aí o 79-75, pero isto non sirve para explicar a derrota do equipo de Paco Olmos. Regaláronse, en realidad, 25 minutos donde o Brogan non estuvo en pista, un Brogan irreconocible, sobre todo, como dicías ahora, Edgar, na primeira metade, sin intensidade defensiva, sin chegar ás axudas, con moitísimos erros ofensivos, sin ese repartir o balón que tamén fixo Brogan durante moitas xornadas, e evidentemente todo o que desprecias durante 25 minutos logo é complicado de recuperar no tramo final, non? Sí, outra vez en situacións completamente distintas,
do que ocurriu contra o Real Madrid, que tamén recuperas un -15 prácticamente, quedas con esa posesión que che permitía mandar no marcador e logo aparece Sergi Llull. Isto é totalmente diferente, un -15 que ven por moitísimo de mérito do Río Breogán. Bueno, ahora hay que entender que, bueno, para todo esto en Sevilla quedan 2 minutos para rematar o partido, 2 minutos 40 segundos, o Obradoiro vai perdendo por 2 puntos, 72-70, e decía que temos que entender, recuperar a perspectiva, se alguén a perdeu, nós desde logo tiñamos moi claro de que a guerra do Breogán vai estar máis por abaixo que por arriba, isto é absolutamente evidente. Perder hoxe, pois fai que o Casa de Monzaragoza, que hoxe recibía o partido angustiado pola súa situación, eu creo que máis polo número de victorias, por a sensación dos últimos partidos, pero bueno, o Casa de Mon pasa a ter tamén 3 victorias, o mismo que Breogán. O Obradoiro se é quen de gañar ahora en Sevilla, que de momento non estaba a facer, vai perdendo por 2 puntos, tamén se poñería contra, é dicir, se va resituando a competición e ao final, bueno, pues temos que entender que a guerra de Breogán é a que é, e non é pegarse con Madrid, sino é este tipo de partidos. Claro, despois hai que ver tamén que fai Bilbao, porque de gañar xa se quedaría só unha victoria de Río Breogán, que comprimiríase moitísimo máis prácticamente a clasificación do posto 10 ou 18. Bueno, queda moito que facer, moito que remar, moito que traballar no Río Breogán, porque é o que dis, ao final eu creo que son os primeiros conscientes do lugar e de que vai haber momentos na temporada que encadear 3-4 derrotas pode ser algo normal. Veñen agora 2 partidos consecutivos no Pazo dos Deportes, Murcia Gran Canaria, se non estou agora errado. Van a ser absolutamente fundamentales, pero cuidadito cos rivais, xa iremos falando desto. Bueno, aquí que chegamos ao final do partido, damos último repaso. En Sevilla, falta de 2-10, o resultado é de empate, Betis 74, Obradoiro 74, e no Pabellón Príncipe, Felipe, cuarta derrota do Río Breogán. Casa de Mon 79, Río Breogán 75, quedámonos sin cantar o que queríamos, unha nova victoria do conxunto lucense que dará pois para o próximo fin de semana. Lolo Bello, Jorge, Alex Gato, moitísimas gracias, Edgar, como sempre. Moitísimas gracias por estar aquí, a todos ustedes, pois hasta o próximo fin de semana de novo co Obreo Naser. Moi boas tardes.